Cooperativa escríbese co C de compromiso. Promoven a igualdade de oportunidades e a inclusión. Cohesión. Son freo para a despoboación rural. Son empresas implicadas coa súa contorna. Motor de desenvolvemento local e social. Coñecemento. Contribúen á formación e modernización de todos os sectores nos que están presentes. Constancia. O modelo cooperativo demostrou unha destacada capacidade de adaptación aos retos dun entorno cambiante, especialmente durante os momentos máis complicados. Confianza. Son exemplo de xestión democrática e transparencia. Corresponsabilidade. Xeran postos de traballo dignos por todo o territorio nos que todas as socias e socios teñen poder de decisión. Consumo responsable. Son produción de proximidade. Son responsabilidade ambiental fronte aos retos do cambio climático e a transición enerxética. Coordinación. Un sector diverso e unido que se apoia na tarefa de consolidar o cooperativismo en Galicia. Comezo. A fórmula do cooperativismo pode dar solución a moitas das inquedanzas da mocidade, ofrecendo vantaxes para iniciar e consolidar un proxecto propio. Cooperativa escríbese co F de futuro. Nos últimos 10 anos, creáronse en Galicia arredor de 1000 novas empresas que apostaron polo modelo cooperativo. 2025, Ano Internacional das Cooperativas. As cooperativas construen un mundo mellor.